Son Julia de la Cal, a deseñadora cesteira que hai detrás de la parabólica. Adígome a cestería nun marco bastante amplo, fago moitos temas de instalacións combinados con paisaxismo e tamén con arquitectura, interiorismo. E despois tamén fago moita parte de docencia, que gustame bastante, a verdad. Traballar con distintas persoas e coa rapazada, traballo moito en coles e despois, bueno, fago pezas pequenas, sobre todo por encarga. Pois eu empecei dunha maneira, bueno, un pouco rocambolesca, supoño. Empecei cando estudiaba deseño industrial en Barcelona, tiña que facer o proxecto final de carreira e estaba bastante interesada, bueno, en traballar con materiais naturais, procesos de produción sostibles e no mobiliario. E a partir de aí atopeime coa cestería e fume enganchando. En canto ao proceso de creación, normalmente moito lápiz e papel, despois moito fedellar no taller, moito manchar, moito probar materiais, probar técnicas e, bueno, a partir de aí ir facendo probas e maquetas e xa ata lanzarse de cara a facer o prototipo ou a peza que sexa. O que máis me gusta do meu traballo, ao final, é manchar e facer cousas diferentes. Gústame que cada proxecto sea diferente. Que iso, a verdad que sí que me mola o de, bueno, facer instalacións e traballar por encargas porque, bueno, é imposible ter rutina, no sentido de non é repetitivo. A mí o que me gusta é facer cousas distintas. Bueno, este ano por fin atrevínme a presentarme o Premio de Artesanía de Galicia. A peza que presentei foi Periferia 01. É unha peza que ao final ten como bastante percorrido de manchar no taller, de fuchicar, de ir facendo experimentos, de ver moitas cousas e bueno, ir probando ata dar con algo, non, que empezaba a convencerme. Bueno, foron pasando os meses e ao final fixen esa peza e a presentei. E a verdad que gañar foi unha ledicia tremenda. Estar enmarcada dentro de artesanía de Galicia penso que é importante porque tamén é formar parte un pouco dun conxunto, dun selo de calidade e a verdade que o equipo de artesanía de Galicia traballa moito e nos dá mogollón de visibilidade, mogollón de oportunidades, entón eu estou moi contenta.